No dice nada por lo micro. Sí, sí. Ay, porque a lo mejor está de pagar por los intereses. Perdón. Buenas tardes a todas y a todos. Ben, eu, como se suele decir coloquialmente, acabo de flipar coa intervención do Partido Popular. Porque, dende logo, decir que hubo múltiples sesións ante o goberno noruegués e tomar o pelo os mariñeiros que levan anos loitando para poder percibir a súa pensión. Ademais, di que esos múltiples intentos foron ano 52, 64, 70 e 82. E despois se retoma no ano 2012 pola falta de colaboración de Noruega e ademais se llevou a culpa do fracaso desas negociacións que se di mantivo o goberno do Estado con Noruega á actitude dos sindicatos. Porque está claro que para o Partido Popular os sindicatos son o maior mal que hai no mundo e se dedican a destruir emprego. Pois, señores do Partido Popular, yo dixe unha vez e yo volvo a decir, os sindicatos son imprescindibles en democracia e todos os sindicatos son imprescindibles, a pluralidade sindical é imprescindible. E os sindicatos defenden os dereitos dos traballadores fronte a intereses que lle son alleos, un papel distinto o que tenden de logo o Partido Popular e un papel distinto o que teñen das responsabilidades políticas. Polo tanto, me parece tristísimo que unha vez máis o Partido Popular escude a súa inoperancia e a súa falta de capacidade para negociar, botándolle a culpa aos sindicatos. Non vou falar do problema, o problema creo que está plantexado e xa coñecido polos intervintes anteriores, pero sí decir que estamos ante un roubo dun Estado a uns traballadores galegos, na súa maioría, ante a impasividade do goberno galego, que si non chega a ser polas múltiples manifestacións e presións do grupo de mariñeiros afectado, e seguiría mirando para outro lado. E estamos ante un roubo, porque, como ben reconocía o voceiro do Partido Popular, a propia legislación internacional establece que o barco pertence á bandeira con la que navega. Polo tanto, non se pode decir que non sean residentes, senón que son residentes dentro dun cacho dese país que en ese caso está navegando. Polo tanto, estamos falando do roubo do dereito a unha prestación, porque o certo é que Noruega non os recoñece nin como emigrantes non país, nin como residentes non país, nin como traballadores para empresas do país. Estamos, pois, ante unha iniciativa que, increíblemente, tivo que vir varias veces a este Parlamento para poder sair adiante, a pesar de que xa o Parlamento galego aprobou no ano 2010 manter unha actitude firme co Goberno central, co obxectivo de exixirlle que acabe co drama dos traballadores galegos que traballaron nos barcos noruegueses. Hai un problema evidente de acceso e de competencias incluso, e durante todos estes anos, e os tivemos manifestándose aquí no Parlamento galego, hai moi pouquiño tempo, ante a negativa do Partido Popular, que non consideraban aquel momento que fora necesario unha intervención, que era un problema dos traballadores co Estado de Noruega. E non é certo, nunca pode haber un problema dos traballadores con un Estado, e moito menos se non é o seu propio. Polo tanto, un problema de Estados e un problema de incompetencia do Estado español e do goberno galego. Polo tanto, eu espero que esta loita de David contra Goliat, a partir deste momento o compromiso do Partido Popular, sexa serio e realmente defenda os intereses dos traballadores galegos nos barcos noruegueses antes do ano 94, para que podan, se non percibir a súa prestación, porque a maioría deles xa sobrepasan os 80 anos, si recuperar ese diñeiro que entregaron ás arcas de Noruega e dos que non disfrutaron en ningún tipo de servicio ni para súas prestacións. Remato xa, presidenta.
O que espero é que isto non volva a ser propaganda e que non volva a defraudar os mariñeiros galegos como lle defraudou a reunión que tiveron o mes pasado coa Xunta de Galicia, que para empezar enviou a directora xeral de Relacións Institucionais e Parlamentarias, que se limitou a escoitalos e a decirles que a situación non era doada, algo que xa saben os mariñeiros e que non necesitaban, gracias, que se recibira para eso. Nada máis.